pensaba sobre o que fan vostedes e sobre a situación a que quere levar a rúa en Galicia, as institucións en Galicia, o goberno en Galicia, o parlamento en Galicia, en definitiva, a democracia. Vostede non está por arriba do povo sempre. Vostede está de deputada por as mesmas razóns que eu estou de presidente. Vostede a votaron para estar na oposición e a mí me votaron para ser presidente. Para falar do que vostedes quixeron e explicar todo o que entendía que tiña que explicar. No pleno contestei as preguntas da oposición, a tres. A de vostedes, como é natural, sabe que non me pude contestar porque vostedes mesmos non me deixaron. Adicionalmente, remitín por escrito toda a documentación que teño. E hoxe volvo a contestar. Señoría, si vostedes me queren seguir falando desto durante toda a legislatura, eu lle agradezo, porque así non terei que preparar as respostas parlamentarias. Por tanto, pode seguir vostedes en cada sesión de control a tomar o día 16. Me facilita moito a miña labor, porque entenderei que hai dúas preguntas e a... Señoría, pero como vostede parece que de dereito administrativo non sabe moito, permítame que lle diga simplemente unha cuestión. Sabe que as reglas de fiscalización, de contabilidade e de gasto público exixen manter durante 10 anos os expedientes de gasto. Señoría, se me escoita, poderá entender as reglas. Que as reglas de contabilidade e de fiscalización obriga os órganos que xestionan fondos públicos a ter 10 anos os contratos activados. Se eu quixera exclusivamente facer e respostar o que ustedes sempre non respostaría nada, dado que nada hai anterior ao ano 2003. Fíxese, señoría, como non solamente non temos nada que ocultar, senón que podendo contestar, non existen expedientes anteriores ao 2003 conforme a lei, e estou plantexando todos os pagos dende o ano 93, 20 anos despois. E o que pasa é que non lle gusta, señoría, non lle gusta escoitar que a legislatura que máis dinheiro se facturou a empresa do señor Dorado era a legislatura do bipartite, onde vostedes de forma indirecta teñen moito que ver porque teñen xente do BNG e votos do BNG de momento. As empresas do señor Dorado eran legislaturas onde eu formei parte do goberno. Terceiro, en 16 anos do presidente Fraga se facturou o 55% e en 4 anos do bipartito o 45%. Señoría, a maior axuda pública que se lle deu o señor Dorado foi cando o señor Dorado estaba condenado e foi o bipartito. Que máis quere que lle diga, señoría? Señoría, comprendo que os datos van disminuindo a súa infancia. E lle digo, vamos a seguir dando toda a información, toda. Exista ou non exista contrato. Solamente que teñamos rastro de pago, terá que ter información. Señoría,